Pois agora imos a presentar a actuación do alumnado de segundo da ESO, que vai a rescatar unha canción dun autor que non é moi coñecido por nós, pero que foi un éxito nos anos 70 no tempo de nosos pais, nosos pais e os nosos profesores. Estou a falar de Andrés do Barrio. Apenas puderon ensayar porque lles quedou unha semana de exames e ademais a canción pois quedaballes un pouco longe. Pero ainda así, quitaron tempo daqui e de lá, puxeron moitas ganas e moita ilusión que é o que tocaron. Esta ilusión ven porque a canción está dedicada a unha persoa esencial para o noso centro, tanto para os alumnos como para os profesores. Pero o próximo curso esta persoa xa non estará connosco. E queremos darlle desde aquí as grazas, desexarlle toda a sorte do mundo e dicirlle que a queremos moito. Begoña, queremos moito e imos te botar moito de menos. O centro non está ben. Senón que nos ensiñaches a respetarnos entre iguais, a non sentirnos frustrados, a saber levaros a trancos. Ensináchesnos que antes de tomar decisións finais estudemos todas as posibilidades dos temas que nos afecten. Déchenos autonomía. Escoitaches as nosas queixas e problemas mil. E o máis importante, sempre cun sorriso, sempre con amabilidade e dozura, sen darnos nunca unha mala contestación. E aínda que somos adolescentes, sabemos apreciar e agradecer. Por iso, Begoña, imos te botar moito de menos. Todas e todos te queremos. Grazas por todo. E esta canción, este aplauso de todos nós son para ti. Todo facía